A Corporación Boirense celebrou onte pola noite a sesión plenaria con carácter ordinaria correspondente a este mes de xaneiro. Entre os puntos da orde do día figuraba a aprobación do POS adicional da Deputación da Coruña para este ano 2025. O Concello correspóndenlle algo máis de 1 millón de euros, que vai destinar na súa totalidade ao financiamento do gasto corrente. Ademais, decidiu incluirse tamén unha obra para o Plan Complementario de 2025. Trátase da mellora da rede de saneamento e a dar en Cures, unha actuación cun importe de preto dos 666.000 euros. O punto saiu finalmente adiante con 10 votos a favor, os do equipo de goberno e Boironovo, e 7 abstencións, dos edís do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular. Na sesión tamén se aprobou a renovación do texto do convenio do proxecto do Parque Arqueolóxico da Idade do Ferro, impulsado tamén pola Deputación da Coruña, e no que participan, ademais dos 4 concellos da Barbanza, Ribeira, A Pobra, Boiro e Rianxo, Dodro e Porto do Son. Foi aprobado tamén con 12 votos a favor, Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego e Boironovo, e 5 abstencións, as do Partido Popular.